moi boas a todas e a todos. Bueno, estaba aquí co vídeo este que non sabía que tiña a conta atrás, non sabía se tiña todos os logos metidos ou non, e estaba contando e vendo na página web os logos, pero, bueno, parece que está ben. Como vedes, ese vídeo de inicio é dos proxectos colaboradores, que sí que vos animo a visitar na página web. Nada, hoxe, como sabedes, estamos nunha nova conversa, a penúltima conversa deste proxecto de patrimonio material impulsado pola cooperativa Xuseia e a área de Deputación da a área de patrimonio, perdón, da Deputación da Coruña. É un proxecto no que mostra o patrimonio material, a música, o patrimonio material. Bueno, é un proxecto no que xa saíron videoclips, non? Como a Daran Ridman, Teco Societario, Sofía Espiñeira, Minguante. Este luns saiu o do Ravelo, que vou deixar na conversa, no chat, perdón, a ligazón, e para xente que xa nos vades a estar escoitando fora de directo, tanto no podcast como no YouTube, vou no deixar na descripción. Un videoclip moi chulo que eu recomendo ver, que está a funcionar moi ben tanto en Instagram como no YouTube, e do que vamos a falar hoxe. Dicir tamén que para a xente que non poidades estar todo o directo, mañá estará subido no YouTube tamén, e no podcast, e aí poderedes ver. Nada máis, voulle dar paso e vamos comezar a conversa. Hola, Moi boas, que tal? hola, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Muy bien, aquí estamos. Ben. É a tua primeira vez en Twitch, güey? Sí, sí, Bueno, sí, sí. eu sempre lle pregunto así ás persoas que están convidadas e tal, porque moita xente chócalle porque incluso non o coñece nin nada, e bueno, e que non coñece pensa que pois que é para, sobre todo para videoxogos e todo iso, pero sabes que agora hai que facer cousas modernas. Home, total. No, eu sí que a veces, por tempadas así, como que me... Escoitasme ben, ¿no? Sí, perfectamente. Vale, teño unha sensación un pouco rara aquí cos cascos. Pois, por tempadas sí que me engancho a veces a xente, pero a verdade é que non teño internet na casa, tampouco teño como tele nin movidas así, non teño moito, non me presta moito dedicar moito tempo a movidas audiovisuais, podcast e movidas así sí, pero sí, por tempadas, Cuello Largo me gusta un montón o contido que fai, e de vez en cando a peña random en plan Xocas, Auronplay, Ibai e esta xente es como, teño como un foco aí moi grande como de o mainstream, que es como entérate de que está falando a xente. Sí, no, eu a veces Sí. tamén de Ibai, mira que sabía quen era, pero nunca había nada e un día engancheime así a ver destas cousas que pos por, sabes, por non pensar, Sí, que polo total. menos pasa a ver do que fala a xente, non? Sí. Sí, sí, xusto, sí. Bueno, e fan Eh, contido guai ao final, é como bastante entretido. sí, a verdade é que sí. Polo menos eu, sobre todo, desto cando chegas coa cabeza cansa, para desconectar un pouquiño así do Total, día, non? total. Bueno, nada, vamos comezar a conversa. Nada, falaremos Vale. un pouquiño sobre o teu percorrido musical, pero logo tamén, sobre todo, sobre o proxecto que nos temos aquí. Entón, a Genial, primeira maravilla. pregunta, nada, bueno, tamén é verdade dicir que a xente que está no chat ou que nos quere facer unha pregunta pode deixala polo chat, ou senón que non teña Twitch pode deixalo tamén polo Instagram, que estarei atento. Unha pregunta técnica, en plan, eu estou aquí nunha páxina que me mandaches, pero isto non é o Twitch, ti que estás como aquí nesta páxina comigo no Twitch e no Instagram ao mesmo tempo? Que para conectarte ao Twitch tes que ligalo, por exemplo, co StreamYard, co Zoom ou algo así. Entón, aí Aipa, ligas o teu Twitch coa plataforma e xa che leva sí, directamente. Entón, eu estou nunha pantalla no que saímos nós e tamén sí, sae o chat e todo iso. Entón, chat. podo velo. E aquí a min sáeme? Aquí non me sae un... No. Penso que non. Vale, nada. Penso que non. Por enterarme do que di a xente. Nada, en todo caso, se hai algunha pregunta, vou lendo sen problema. Vale. Nada, a primeira pregunta que te quería facer é, para ir coñecendo un pouco o teu perfil, como comezou o teu interese pola música, non? Pola música máis, pois, de crear, quero dicir.
Pois, espera, primeiro de nada, porque haberá xente aquí que non me coñeza, me preséntome, chámome Xan e utilizo o pronome masculino e neutro, elu, e nada, e teño un proxecto musical como Ravelo. Entón, pois como comezou o proxecto do Ravelo, non? É o que me preguntaches. Sí, Pois, mira, a identidade como tal de Ravelo, o proxecto de Ravelo, comezou xuntando dúas cousas, foi como un pouco unha mestura bastante guai, eu, cando era cando era adolescente, facía rap e como non había bases e así, pois tocaba no piano e rapeaba por riba, pero estiven como 10 anos sin facer música. E porque marchei fora, como que non me prestaba a facer en español, escribir, bueno, non sei, era como simplemente como que me apartei un pouquiño diso e puxeme a escribir outras cousas, poesía, contos. E entón, de repente, cando coñecín, foi super de casualidade a regueifa, o xénero de improvisación tradicional, pois engancheime que flipas porque eu intentar aprender a facer freestyle cando era máis novo, pero como que había unha especie como de non sei, como unha crenza de que ti ou sexa, ou xa te sae de forma natural, espontánea, ou non se pode aprender. E eu me bloqueaba moito porque son unha persoa bastante perfeccionista, entón, como quería facerlo super ben desde o principio e costábame pois que non me rimara, que o que dicía non tivera sentido, que dixera estereotipos. Entón, cando descubrín a regueifa foi unha conexión moi guai de como se pode improvisar e que divertido é o xogo da improvisación e ao mesmo tempo tamén empecé a improvisar rapeando. Entón, porque eu non deixara de facer algunha canción e moitas veces principalmente eran rap, entón como que de repente se mesturou isto e convidáronme a un encontro pois de xente que estaba que desde xente que levaba tempo facendo regueifa con xente que estaba aprendendo e dixeron, non, ti fixeches unha copla, ti xa é regueifeiro, que non metes? E entón tiven que pensar en plan, hostia, pois que nome me poño? E collín o Ravelo, que é o nome, o mote da miña familia, da miña avoa por parte de pai. E como que aí naceu todo, a partir do freestyle, un colega co que improvisaba me dixo, joder, por que non te grabas algún tema? Apunteime logo a unha escola para aprender a producir, bueno, e aí empezou a movida. moi interesante o que comentas, e logo se dá tempo vouche preguntar máis sobre a regueifa. Eu quería tamén preguntarche, pois, en que estilo podemos encarar o traballo que ti fas, porque tocas aí moitas cuestións. Gender fluid. Pois mira, eu creo que eu son unha persoa que me aburro moi rápido, entón fago cousas que me resultan divertidas e coas que mo paso ben e iso, como que me fan gracia. Entón, hai como unha base de fondo, a base de fondo creo que é a música tradicional e a produción, a música producida electrónicamente. Entón, a partir de aí é que se poden facer unha chea de cousas, pero hai unha base bastante forte como disto do tradi e da electrónica, que pode ser rap, pode ser reguetón, pode ser tecno, como creo que sí, como esta mestura. Durante un tempo, o disco anterior que fixen, Suor, era moi experimental, o sea, moi experimental non, era todo o contrario. O sea, quería facer un proxecto moi mainstream, en plan, me empapei mogollón de Loca Urban, de Los 40 Urban, de un montón de música urbana que me molaba un montón e era como podería mesturar isto co meu. Entón, dai esa eu. E agora, pois, bueno, está indo por outro lado. Sí, sí. E en cuanto á creación de temas, eso, como é o proceso? Quero dicir, como fas ti para crear unha canción que logo, bueno, que nós escoitamos, que ten tanto traballo detrás, non? Pois sí, hai como un montón de traballo disto de un pouco como bastante parecido a botar cousas na terra. En plan, ti, ata que chega o tomate hai un proceso moi longo, pero moi tranquilo. En plan, a planta está aí facendo a súa vida, en plan, un poquiño de fotosíntese, un poquiño de choiva, que me regen un pouquiño, tal, que me quiten as malas herbas. E eu creo que un pouco así, en plan, a min moitas veces ocórrenseme ideas de, hostia, estaría guapo probar a facer isto. E, pois, por exemplo, hai unha canción que teño que se chama Teño unha colega, que empezou por unha idea que era eu cando estaba no grupo na asociación folclórica que era na que estaba cando era peque, moitas veces tocaba o bombo.
Entón, o bombo mola, bueno, o bombo a mí me flipa como instrumento de música tradicional, oxalá en algún momento ter un bombo para subirme a rapear e tocar o bombo ao mesmo tempo, me fliparía isto. E entón era como que, vale, aí a parte de pejarlle coa maza no parche, non sei como se chama, no coiro, pero tamén se lle pode dar coa madeira no canto. Entón, isto é unha cousa que a mí me molaba moito facer nas rumbas, ¿no? Que era como un pum, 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 Entón, eu tiña isto, isto é por unha parte, ¿no? A movida musical normalmente ven dunha idea de vamos a xogar con isto. Entón, eu quería facer unha canción que fose un pouco así, como que partise dunha rumba, pois xogando con isto de bombo e canto. E despois, por outra parte, está un proceso moito máis lento, con moitísimo traballo, que é todo o curro, un pouco curro de cociña coas colegas, de entender o mundo, as violencias estruturais, como nos situamos e como sobrevivimos e que ferramentas temos para colocar as movidas que nos violentan e tamén como aprender a cuidarnos entre nós e estar tranquis e poder pasalo ben e iso, como esta parte como de rabia e tenrura. Entón, hai por unha parte como todo iso, todo ese discurso que se vai creando pois de falar con xente, de escoitar a xente, de escoitar podcast, ver pelis ou ver series e sobre todo falar con colegas e falar con veciñes. E despois ideas que son xogos e é como, veña, pois a partir desta movida que me apetece facer, como desenvolvemos musicalmente. E sobre o tema de hoxe vamos a falar en breves, pero antes eu quería preguntarte, que xa falabas antes de Suor, que é o último disco, se non me equivoco, quería saber eso, como foi un pouco a recepción, non, destes meses, porque creo que xa saiu o ano pasado, non? En maio. Saiu hai un ano, xusto, vai facer un ano a semana que ven, o 26 de abril saiu, que é o Día da Visibilidade Lésbica. Pois a recepción foi moi guai. Es que a mí pasa unha cousa, a mí pasa unha movida bastante extraña, Borxa, que é que como eu vivo nun sitio moi pequeno, onde a xente non ten nin idea do que fago, e en plan, sí, é como, sí, esta persoa que a veces vai ao lugar, non sei que, en plan como un pouco esta persoa extraña. Moito do feedback me chega polas redes sociais, como que para mí hai unha movida moi extraña de non entendo. E despois, cando de repente chego aos concertos, flipo moitísimo porque me parece como unha cousa moi extraterrestre e non sei, como que me costa moito procesar. Creo que o ser humano non está preparado para eu, persoalmente, non estou preparado para que de repente a xente se saiba as letras das cancións ou pida unha canción concreta ou que de repente se monte un pogo, como cousas super increíbles que suceden nos directos que a mí que me costa que flipas procesar. Entón, como foi a recepción? Pois eu creo que moi guai. Eu creo que a xente lle mola que flipas e que sí, non sei. Non sei, sí. Que guai. Bueno, pero continúas con presentacións ou xa agora xa outra fase? É que claro, estou un pouco proceso un pouco parecido á miña transición. O sea, hai moitas transicións na miña vida. Pois como que creo que fun intentando aprender pois este oficio da arte escénica que intentando atopar que era o que eu quería facer no escenario. Entón, o que comezou, como lembro o primeiro concerto de todo, que fixen con Silvia, cunha colega de Flow do Toxo, que veu facer coros e a botar uns temas comigo, que era como, pois iso, simplemente pois subir, facer temas, era moito máis rap crudo, máis moito máis visceral, desde outro lugar. Pouco a pouco fun como experimentando un montón e agora mesmo cal era a pregunta? A ver en que dirección vou? Non, sobre todo se o disco agora xa rematou o período de presentacións e comeza unha nova fase ou... Vale, isto. Vale, pois iso, como que desde ese primeiro momento ata onde estou agora, houbo como unha transformación progresiva ata o que agora estou facendo nos últimos concis, que é un pouco unha mestura entre
unha rúa, que é como se lle chama na miña zona, aquí en Ferdeo de Terra de Montes a Serán, e unha rave. Entón, é como a rúa ten unha estrutura concreta, que de feito isto é o concepto que hai detrás do disco novo, que Muñeira é o primeiro single, estoume adiantando, pero bueno, porque a rúa ten unha estrutura concreta, sempre as rúas se comezaban con un cantar, que podía ser un cantar en función do momento do ano do traballo, pois un cantar de vendima na época da vendima, un cantar de reja cando se vai a rejar. Bueno, isto estou momentando un pouco porque conto un pouco o que me foi chegando e o que fun aprendendo e descubrindo. Pois un cantar de rúa, no que se fai unha chamada a peña, vinde pa miña casa que vai haber festa aquí. E a partir de aí vanse botando as rondas. Entón, hai unha jota, despois hai unha muñeira, despois hai os agarraos. Entón, agora mesmo, como que Suor foi como o proceso de aprendizaxe de todo isto que conceptualmente está detrás dos directos e está detrás do último disco, pero é un pouco como iso, como unha especie como de transición, pois Suor foi todo agarraos, casi todos son ritmos de rumba, hai un par de muñeiras, hai unha jota, pero casi todo o resto son rumbas. Agora non, agora estou como intentando explorar como joder, como se fai a música de Serán realmente, como se fai a música de creación colectiva na nosa cultura tradicionalmente e levar isto pois a outros espazos que a mí me gusta estar. Non sei se isto foi moi denso. Non, moi ben. A verdad que moi interesante e que eso xa nos leva a este tema que eu teño aquí anotado, Muiñeira, pero como ten o 3 e logo Muiñeira, como é o nome do tema? Ou Muiñeira só? O tema chamase Muñeira. É que isto é o que te contaba, en plan, o disco novo van ser isto, como cada canción chámase como ritmo do ritmo, como o nome do ritmo. O disco vaise chamar Silva, entón, isto é a Muñeira de Silva. Vale. E o terceiro, porque rítmicamente é unha muñeira é o que se bota despois dunha jota, Claro, e unha jota antes dun cantar, entón é o terceiro. claro. Por iso é o 3. Sí. E sobre este tema, eu quería preguntarche por que escolliches este tema para este videoclip. Sobre o videoclip falaremos logo, pero por que todo se xa dito que pega mogollón. Non sei por qué, Sí. pero pega mogollón. A ver, realmente a razón pola que é un pouco aleatorio, o sea, foi como de casualidade, pero ao final quedou moi guai. Eu no disco novo xa teño 2 temas que van ter 2 videoclips, entón eses non podían ser. Había outros temas que non tiña moito sentido, pois porque son como temas máis tranquis ou como que non tiña moito sentido. E realmente este é o segundo tema que lles propuxen, porque lles mandei un primeiro que por algunha razón me dixeron que non. É certo que era un tema adiós de punky, en plan, era un tema super antiautoritario e como, pois iso, super anticarcelario, en plan, os contenedores prenden como prenden as cociñas, antes de botar a leña tes que acender cunha piña, pois un pouco como nesta dirección de contra as prisións e contra o abuso e contra a autoridade. Entón, bueno, polo que sexa isto, pois bueno, dixerme, bueno, tes algún outro? E entón dixen, bueno, a Muñeira tamén está bastante chuli e fala, bueno, iso, sigue sendo tamén dignidade e pluma e tal. É unha temática parecida, pero bueno, molaba moito porque vinculaba moito co de onde vimos. E ademais isto, pois, está guai. Sí. No, e ademais que deu... O patrimonio material, vaya. Claro, no, e que deu moi... Xa se está vendo, bueno, coas reproduccións no Instagram, no YouTube e tal, pero, quero decir, o vídeo en sí deu moi bo resultado, non? E iso que, a ver, é arriscado no sentido de como podía entender a xente, de que ten esa base tecno, non? Pero que, sin embargo, deu un resultado brutal. Eu estou moi contento, mola moito. Aquí debería estar Pedro para falar aquí disto. Petrovski, que é o produtor co que, bueno, facemos equipa para facer os temas e a verdade é que sí, é que a xente, bueno, non sei, a xente lle está molando, parece, e bueno, arriscado. Quizais non sei como se ve desde fora, porque iso non o sei, porque non o vivo. Pero para min é que tiña todo o sentido do mundo. Bueno, a Muñeira é dos ritmos máis
máis tecno, o sea, máis fáciles de facer tecno, de feito este é como, bueno, este é o, a ver, fixen a Somos Lexión, fixen bueno, sí, o Dentón Core e este. O sea, como que para min ten todo o sentido do mundo encaixalos. A Xota é moito máis complicada de facer en xeral, de producir Sí, e de facer tecno e de rapear, é un follón. claro. Pero sí, e logo o vídeo, o sea, molou moito porque ao final non estaba pensado de antemán, non foi unha cousa que ao final que nos dixeron, bueno, vai ser neste sitio, e podía non ter tido ningún tipo de sentido e ao final foi a hostia porque este vídeo fai referencia a todo o tempo ás nosas nais, a miña nai, que é a quen lle fixen este tema, e quen me vinculou coa miña cultura, porque é unha persoa moi consciente de onde vimos e que me transmitiu todo iso. Entón, facer isto nun lugar pois tamén vencellado a un oficio como a oleirería, dice? Oleirería? Sí, non? Ou oleiría, ou... Sí, Bueno, non? a xente, os oleires, pois é moi guai, porque ademais é unha cousa como super de terra, que me tiña ademais todo o sentido, pois pois co meu personaxe drag, co lobisome, e porque, bueno, iso, coa vinculación coa terra e como, joder, que guai, que ben traído, por favor, que maravilla. Podían Sí, ter sido un montón de outros lados, porque ao final esta canción como que tiña moito sentido pois en conexión con patrimonio, en conexión con o claro. noso patrimonio material e o drag que eu fago tamén está super vinculado á nosa cultura, entón, pois, bueno, iba a cadrar guai seguro noutros sitios, pero foi unha maravilla, porque ademais foi o videoclip máis interactivo do mundo, en plan, fixen un montón de cosas, foi divertidísimo de facer. Sí, é que de eso iba a preguntar, porque, quero dicir, a posta en escena, esa vestimenta, representaciones, todo, ou seja, quero dicir, Sí. eso foi idea de vos os dous, de Petrovski máis e ti, ou foi de Xuseia, ou como... Isto é a miña movida. Eu desde hai un tempo, desde hai un ano máis ou menos que descubrín no, que empecéi a coñecer e aprender máis sobre o drag, pois sempre me travisto para os concis. Entón, forma parte da movida que te contaba antes, no? Esta movida co serán, co ciclo este, con ir metendo pouco a pouco como cada vez máis empecé a travestirme pois desde que empecé a aprender un pouquiño, fixemos o vídeo da Rumba do Pan, que para ese vídeo fixemos un obradoiro sobre drag, sobre que era o drag e como se podía facer, porque eu tiña un pánico que flipas a maquillarme e a que alguén me dixera como vestirme, entón eu escollo sempre a roupa que levo e a maquillaxe que me poño. Pregúntolle a outra xente e miro cousas e mesturo moito, pero xogo moitísimo con isto, con performar a través da animalidade, que é o meu rollo, e entón, pois era como, joder, ainda non teño un vídeo, si que montado, en plan, dentro, pois iso, dragueado, pero me apetecía facelo co animaliño que estou levando eses escenarios, coa hiena que levo levando aí un anaco. Bueno, este é un pouco máis lobo, bueno, por aí vai a movida, pero sí, isto foi a miña movida. E logo, claro, dixen ya a Petrovski en plan, joder, tío, xa que vamos facer este vídeo, vou levar unhas pintas que nin Dios, que te apetece levar a ti? Dentro bueno, había como varias cousiñas, ¿no? En plan, rollo cadeas, rollo peluche, rollo punky, rollo cookie. Que E foi guai. en plan, vale, pois isto. Sí, sí, sí. Que guai. E entón, eso, como foi a experiencia de gravar todo isto e tal? Como vivistes todo iso? Bueno, para min foi divertidísimo, Pedro tivo que aburrirse que nin Dios, porque no vídeo saio moitísimo máis eu que el, foi como, joder, meu pobre, vivo aquí para gravar super pouquiño. Pero bueno, isto pois era a produtora quen decidía, as escenas e todo o que sucedía narrativamente no vídeo, isto era a produtora de Xuseia. Entón, pois, para min foi super divertido porque primeiro, porque foi como unha aprendizaxe de como se fan pezas
de oleirería ou de oleiría, do que sexa. Entón, íbamos como primeiro levamos ao forno para que seque, logo me puxen no barro e me deron aí unha bola para que fixera aí un chisme, que a verdade que quedou bastante guai para ser manual e así. E sí, como que fomos explorando os distintos lugares da casa museo, do Forno do Forte, e estivo o sea, es que foi moi divertido, foi moi guapo. Ademais, esta peña como que estaba propoñendo cousas chulísimas, en plan, de repente, pola cara todo rollo cristiano, es como, mi rollo, por favor, adiante con isto, siempre adelante con la fe, que decía Flos Mariae. E, bueno, en fin, fantasía. Que guai. E canto tempo vos levou gravalo? Quero dicir, foi nun día, non? Sí, chegamos, non sei se chegamos ás 5 e marchamos ás 10 ou algo así, foi relativamente rápido. Meu pobre Pedro estivo aí papando frío un montón de cacho para as tomas que tiña que facer el, que eran relativamente poucas en comparación á xincana que fixen eu, pero bueno. Que guai, que guai. Eu, bueno, supoño que eso, que experiencias como estas, pois, un pouco que lle comento a outros artistas que xa pasaron por aquí, é que non só serve, quer decir, para, como digo, para gravar o videoclip, para mostrar un tema musical, senón tamén, eu creo que, e é un dos objetivos da campaña, non? Poder coñecer máis o noso patrimonio, porque por unha parte estamos coñecendo o tema, pero detrás dese tema vemos que hai moito patrimonio. Eu, por exemplo, sabía un pouquiño dese sitio, pero moi pouquiño, e serviu Sí. para coñecer máis, non? Total, a min, é que isto é a miña movida total, ou sexa, a min flipoume que me propuxeran facer isto porque me parece unha forma moi guai de dar a coñecer espazos chulos, e non só espazos chulos, que obviamente tamén, sino coñecer a nosa historia, coñecernos a nós como pobo, en plan de onde vimos e que cousas se facían aquí, no? Que creo que hai unha perspectiva bastante perdida do lugar de onde vimos e de como se vivía aquí hai moi pouco tempo realmente. E poder facer isto, pois iso, como mesturalo coa música, es que é super o meu rollo, en plan, ou seja, eu isto nos concertos sempre dou un montón a chapa, a mesma chapa que acabo de dar aquí sobre o tema este de como son as rúas, de, bueno, mil movidas. O non sei, para min é das cousas que fai que a vida teñan sentido, son manter os rituais dos lugares onde vivimos, coñecer a nosa historia e iso, é como, joder, es que hai poucas cousas na vida que para min teñan máis sentido que dar permanencia á nosa cultura. Entón, joder, poder facelo pois facendo un vídeo e ademais pois iso, no? Como con cousas que están moi mesturadas, que para a xente son moi novidosas, como pois o tecno coa música tradicional, poder facelo nese lugar, desa forma, como que foi todo como realmente moi divertido, moi interactivo, moi vamos a xogar, non era como estamos aquí pero non podemos tocar a pedra, sino vamos a subirnos a todas partes e xogar. É que parece moi guai e me parece moi guai que se levara a cabo a proposta, porque o mellor se facía o vídeo e logo dicía patrimonio, isto non nos gusta, e foi como, no, pa diante, e parece ser que están contentes con que, bueno, pois coa difusión e todo, e joder, pois es que ao final é unha cousa de todes. Sí, sí. E entón repetiríades, non? Se tens que repetir... Do tirón. Ademais é unha maravilla, hombre, que te paguen os gastos de todo, que custa xuntar os cartos para facer proxectos. Sí, a min Pois pareceme super guai, porque aparte, claro, ti cando pensas nunha área de, non sei, de patrimonio, pensas que o seu papel é preservar o patrimonio, en teoría, non? E pensas que ese é o papel, pero ves que ao final se está poñendo o patrimonio ao servizo de proxectos que ademais son, digamos, proxectos populares, non? Que teñen outra visión tamén pois da música e xuntas hai moitísimos elementos que dan este resultado. Sí, es que me parece que é moi complicado poder conservar e poder preservar se a xente non coñece. Porque aí é cando pasan estas cousas, como por exemplo que alguén meta unha excavadora nunhas pedras nas que se conta que hai un tesouro e a xente pensa que hai un tesouro e é como, peña, obviamente hai un tesouro, pero que hai unha lenda e unha cultura, ti non podes coller ir unha terra onde viven os mouros e meter aí unha excavadora, porque es que
isto non é coidar, isto non é, se ti coñeces realmente a túa cultura, podes respetala, podes mantela, podes preservala, e isto é unha cousa colectiva, social. Patrimonio pois está aí pois porque existe un Estado e existe un sistema e unha estrutura, pero realmente hai un punto como de responsabilidade compartida que para iso, para poder ter esta posibilidade de conservar, é necesario coñecer, e durante moitos anos aquí esforzáronse moito en que non coñeceramos o noso e en que o considerásemos pois unha merda. Entón, pois, pois está moi guai como que se conecten estas ideas e sexa como, non, é que temos que dalo a coñecer e dalo a coñecer a xente moi distinta, moi distinta. E pensas tamén que pode ser útil, non? Para poder dar a coñecer, pois, bandas galegas, non? Bandas galegas, pois, igual. Claro. Total, ao final, pois iso, a mí serviume para coñecer o resto de xente que estaban facendo os seus vídeos e, bueno, pois é isto mesmo, non? Pois para poder coidar do noso necesitamos coñecelo e para que a xente non marche a outros lados, porque haxa máis posibilidades, os máis o que sexa, que temos que coñecernos entre nós, coidarnos, apoiarnos e crear unha rede de base, porque sí, pois aquí tivemos sorte e Patrimonio apoiou isto e as institucións apoian, pero as institucións non son quen abren os camiños vainos abrir a xente. Totalmente de acordo. Tamén porque estamos no capitalismo, non? Entón, as cousas agora mesmo o que move é o número de visualizacións, é o que ti moves a través do teu proxecto. Se ti das moita pasta, entón a xente móvese para ver o teu e entón iso fai que se coñeza e é como unha roda. Pero sí. Pois sí. Sobre iso, ligado a eso, eu quería preguntarche, xa entrando no final, como ves ti a situación da música en galego? Se vai a máis, vai a menos, pensas que ainda hai moito que furar, pois, no mundo dos festivais e todo iso, pero como ves a escena en xeral? A ver, non sei como é se a miña visión é parcial ou sea, non sei canto sei sobre este tema. Seguramente ti sabes moito máis disto e falas con máis rigor. Pero eu penso que a música en galego agora mesmo está nun momento super chuli, no que está vendo moitísimos proxectos, moitísimas propostas chulísimas, no que a xente está abrindo e está expandindo como a máis xéneros, explorando, experimentando, e como, sí, non sei, como que creo que é un momento moi guai, tamén é un momento moi guai para a música tradicional e para a música mesturada, en plan, como que agora mesmo está sucedendo a nivel global, ¿no? Que está de moda mesturar as cousas de sitios concretos, o sea, bueno, a música urbana nace diso, de samplear. Entón, é como, bueno, pois unha vez sampleas e te apropias culturalmente de moitos outros lados, bueno, pois chegar un momento no que a xente diga, bueno, vamos a ver que é o que temos nós, que sentido ten unha persoa de Madrid collendo unha muñeira cando pode coller un chotis. Isto sería guai como en sitios onde hai autoestima cultural alta, pois que, ou polo menos que a xente ten consciencia de onde ven e de que música se fai no sitio, pois como pa diante. Entón, non sei, creo que hai un montón de proxectos moi chulos. Que pasa? Que somos precarísimes. Somos precarísimes porque, ademais, hai un montón de proxectos, de iniciativas moi chulas. A xente aquí, joder, o nivel cultural que hai como de creación, de creatividade, de propostas é brutal en moitísimos sentidos, en plan na música, pero tamén na narración oral, tamén no teatro, como que Galiza, non sei, está chea de riqueza e de xente que está facendo cousas, pero non hai pasta. Non hai pasta porque non hai unha burguesía que pague porque teña poder adquisitivo como para poder poñer cartos en ir moito pois a teatros, a concertos, pois poñer para crowdfundings e todas estas movidas, e as institucións van un pouco como por detrás, e a xente, pois bueno, pois cústanos mirar para dentro, apreciar o que hai. Entón hai unha, non sei, esta é a miña sensación un pouco. E por outra parte tamén hai un montón de xente loitando super forte por facer proxectos aquí, por quedarnos, por facer propostas
que son o que ten que ser no momento histórico contemporáneo, en plan, estou pensando, por exemplo, nas miñas colegas de Cru, da produtora audiovisual, que foi con quen fixen o videoclip de Ratatá, un videoclip que fixeron aí sobre un ano, máis ou menos, e que, pois, agora presentan, van ao Carballo Interplay, presentan os Delirio Sketches no Carballo Interplay e como, buah, a peña enganchadísima, pero, bueno, ao final, pois, non se consiga, hai que buscar outras formas, entón é como, bueno, pois, como tiramos pa diante os nosos proxectos? Como podemos sair da precariedade cando vivimos nun lugar onde, en xeral, a xente, pois, joder, Galiza non é un lugar onde haxa moita xente rica. As institucións van aí, pero van como, veña, meto un pasiño, en plan, non te collo esa xota porque non me acaba de cadrar, veña, proponme outro tema que sí que me cadre mellor no meu. É como, costa moito poñer polo que está emerxendo, non sei, está todo o tempo emerxendo. Cantos anos poden estar algunhas bandas emerxendo? Claro, claro, sí, sí, sí. Entón, Sí, entón no, unha movida, ¿no? Como riqueza e precariedade, eso é o noso rollo. sí, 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 a verdad que sí, eu vexo que hai, para min, hai máis bandas, non sei se ca nunca, pero moitísimas bandas, en moitísimos estilos, ainda ali outro día que decían que no ano 2010 había como 10, 15 bandas hip hop, e agora hai máis de 100, no tradicional, o que dis ti, o sea, é unha animalada, pero logo hai moitísima riqueza, pero logo falas coa xente de a pé e non ten tanto coñecemento. É como que hai un muro entre toda esa riqueza que se está xerando e o que é a maioría da sociedade. Claro, Claro. e non lles ha chegado, non? Pero, sin embargo, tamén hai moito interés. Hai cada vez máis interese, non? Pero Claro. faise moitísimo. Eu cando lín outro día, non sei se decían 150 ou 170 bandas de hip hop en galego. Agora, cando hai 10 anos, Desfasado. eran nada. Sí, sí, é desfasado. E, de feito, o curro que facedes vós desde Orgullo Galego é brutal, pois porque iso, porque dades a difundir, bueno, pois todo isto, ¿no? Como, é como, joe, que pasada que proxectos ao final, pois que sexan quen está movendo todo isto e difundindo e espallando e tal, sexan como proxectos así e non sexa algo pois que se vexa nos medios de comunicación da xente en xeral, ¿no? En plan, pois das miñas veciñas que están aquí, que pois a xente que vive en Cerdedo, onde eu vivo, non entra a ver Twitch, pero si están todo o día coa teleposta. Na peluquería que eu vou, están todo o día coa teleposta, e é que aí non sae o que é de aquí. Sae Claro. un pouquiño. Na radio tampouco sae, é como é que estamos loitando contra o xigante da globalización. Entón, pois facemos o que podemos. Tamén, joder, por iso tan importante organizarse e a autoxestión, porque de aí é onde, bueno, pois se crea ao final este rollo como de axudarnos entre nós, de coñecernos e de, bueno, pois iso, non? Como en vez de ter que a xente, pois, para facer a súa carreira artística, ter que marchar a non sei onde vai ter unha competitividade brutal e ao final vai ter que, non sei, adaptarse a outras cousas, non, joder, quédate aquí, o sea, bueno, si queres, obviamente si queres marchar, marcha, pero aquí tamén hai oportunidades. O que pasa é que, claro, a que prezo? E quen pode permitirse Sí, quedar? sí, sí, sí. Sí, pero o de autoorganizarse é fundamental e a parte que aquí levámoslo, eu creo que levámoslo no sangue xa, porque toda a vida fíxose, agora que comentabas tío de Cerdedo, viume á mente toda a veciñanza que se está organizando co tema dos eólicos por moitísimos sitios, ou seja, e é o Joder, que está frenando, non? sí. É esa autoorganización. Total. De feito, dentro de 10 días, o 29 de abril, é o encontro Burla Verde, que vai ser aquí ao lado de Cerdedo, en Sabucedo, onde é a Rapa das Bestas. Vai ser hoy este evento que vai vir pois un montón de artistas van a participar, eu tamén vou estar facendo conci con Jaipau, pero vai haber un hacha de xente, así que vai estar Leo, a Remecájona, así que van a estar Alda ao lado, hai como tropecentas mil persoas, Rosa Cedrón tamén vai estar, bueno, non sei, e isto é como, joder, niso, no movemento, pois como cando foi o Nunca Máis, no? Como houve aí un estoupido de activismo que é como, tío, desde isto podemos construir, é como, Claro, non podes evitar, o sea, é obvio que hai un Estado, que hai un sistema, que hai todo isto, pero iso vai atender a outros intereses que non son os que nos interesan as persoas. O sea, bueno, non sei, a min isto pareceme unha obviedade, pero parece que para a xente non é tanto. Pero bueno, es que tamén hai que sobrevivir, joder, e hai que traballar e é complicado
traballar no capitalismo un montón de horas e logo chegar a casa e ter tempo para outras cousas. Pero é necesario, pois, pola precariedade. Entón, ao final é un ciclo infinito. Pois sí. Entrando, eso, xa no final, mira, hai unha pregunta que nos fixan aquí, é que se ti pensas que a regueifa e o que lle chaman perexa de galos é o mesmo. Bueno, é un pouco como a empanada e a pizza. Son movidas con masa e con ingredientes por riba, as dúas cousas, pero saben distinto e son distintas e se fan en distintos lugares. Pa min son as dúas cousas casa, son dous xeitos de xogar e improvisar, e dígoche unha cousa e non xa digo de broma, cando estou improvisando agora boto unha copla. Podo facelo igual se estou improvisando, estou aquí tirando hoxe de improvisación e estou exexejando, deixando a mente en branco, pero igual estou tirándome unha canción. Entón, ao final a dinámica é a mesma, ti colles dúas palabras que te vayan rimar, unha vas poñela ao final, outra vas colocala por outros lados e polo medio podes xogar coa túa rítmica, co teu flow, coa rima, con outras cousas, pero ven ser o mesmo. Hai outros xéneros de improvisación que sí que son distintos da batalla de Jalos. O sexa, a regueifa e a batalla de Jalos son moi semellantes porque son unha controversia de dúas persoas intentando ver quen ten maior destreza improvisando. En cambio, hai outros xéneros de improvisación na Galiza que non van tanto pola controversia. Por exemplo, o brindo que se fai no Courel é máis parecido ao freestyle no rap, é moito máis loubanza, é falar do que hai arredor, de como é a natureza, de que bonitas teño maceiras que están entrando en flor, que gusto dá despois dun inverno longo, pois que veña o sol e te quente a pel, é un pouco máis como este rollo. Ou os mallos que se fan en Pontevedra, agora a xente escribe as coplas, pero antes eran improvisados. Entón, hai moitos xeitos de improvisación. A batalla de Jalos é moi parecida á regueifa por iso. O que ten a batalla de Jalos é que é explícita, que a xente aquí non estamos acostumades a dicir as cousas dun xeito tan directo e ti nunha regueifa nunca vas a escoitar a alguén dicir que eres parvo como se non te enchufaran as ideas. A xente vai dicir te están poucas luces que parece que viñeron os de Vigo a collerchas, non? Sabes? É como vai por outros sitios, non é tanto para humillar, sino como para vacilar como a través do humor. Pero bueno, esos son os estilos. Tamén o que se fixo na batalla de Jalos non é, o sea, pódese facer de 1000 formas distintas. O que pasa é que o comercial é o que fai, bueno, hai un punto aí co morbo, no? Que a xente lle encanta ver sangue e ver como a xente a humillan, pero as batallas non sempre son iso. Pois sí, pois sí. Xa como última pregunta, quería preguntar para quen nos estea a ver agora ou xa fora de directo, futuros concertos, onde pode escoitar a xente a túa música. Pois mira, vou aproveitar para meter cuña promocional, xa que estou aquí. Pois Concis, bueno, estamos preparando así xira bastante tranquilamente, porque a vida hai que tomala tranquilamente e a min o ritmo vertixinoso é unha cousa que se me dá fatal e me estresa, pero estou preparando musiquiña nova, hai algunhas datas que en breves anunciarei, o sitio onde estou máis active en Instagram, entón aí tal, aí vou ir poñendo todas as cousas e creo que, non sei, non teño todavía unha data, pero pronto, estes próximos días, vou anunciar a data na que comeza o crowdfunding que vou facer para o novo proxecto. Que o novo proxecto son varias cousas. Vai haber un disco novo, A Muñera é o primeiro adianto, pero vai ser todo trad e tecno. Vai haber un libro de poesía tamén, Betadine, chámase. Vai haber unhas xornadas que xa están anunciadas e que vamos facer a principios de maio aquí na do Jar da Ríos, que é o proxecto autoxestionado que temos na casa na que vivo. E aí vaise gravar, bueno, videoclip documental, bueno, hai unhas cousas cocéndose que irei anunciando, pero bueno, o crowdfunding é para financiar todo isto, pois iso, o que falábamos antes, como as institucións, e eu aí non accedo porque me resulta complicadísimo e non sei como se fai, non teño produtora, ni teño nada, entón, pois, como fago todo é, pois, preguntándolle a xente se quere poñer, e se a xente quere poñer pasta, pois, fago proxectos o sea, fago eses proxectos, pois, a través da financiación colectiva. Así que iso, así que nada, próxima musiquiña,
Pois iso, no Encontro Burla Verde, que dentro de 10 días aquí en Sabucedo, que vai ser unha festa moi chula, porque é unha festa en defensa do territorio contra o expolio eólico, e vai haber un montón de xente máis, e mola moito xuntarse, pois iso, pa recordar de onde vimos e quen queira acollela esa responsabilidade de defender a nosa terra. E a partir de aí, pois nada, en Instagram irei contando e nada, iso, que quen queira que poña diñeiros para facer proxectos chulis. Dito queda, a xente que nos está a ver, a seguir as redes e a participar do crowdfunding, claro que sí. Ole, Nada máis. moitas grazas. Nada, eu, pola miña parte nada máis, agradecidísimo de estar aquí hoxe a conversar, a parte que se xa a primeira vez en Twitch, pois mira, espero que sexa a primeira de moitas, Sí, que nada, que guai. encantadísimo. Eu tamén quería darche as grazas por estas preguntas, por interesarte e por como fuches guiando todo e nada, espero que non fose moita chafa No. e nada, que moitas grazas tamén por todo o traballo que fas, que eu recurro un montón a veces, pois non sei, aprendo moitas cousas e que moitas grazas por todo iso. Graciñas, igualmente seguimos en Ole. contacto e xa che deixo marchar que xa vai vir a hora de cenar. Sí, moitas grazas. Veña, E saúdos graciñas. á xente que estivo aí mirando. Agur. Chao, chao.